Bo día, imos agora co sorteo da fase de ascenso infantil masculina. Son dos grupos de 4 equipos, ca única condicionante de que non poden ir ao mesmo grupo os dous equipos que participen da mesma delegación. Neste caso, temos unha solicitude, co cual, para poder otorgala, o que vamos a facer é sortear primeiro os grupos e logo sortearemos os números. Os equipos neste caso serían Estrugasa Río Ulla, Esclavas Cormoráns, Golfiños As Mariñas. Estes dous últimos son os que non poderían coincidir no mesmo grupo. Baloncesto Narón, Celtas S10, Valdelemos Azul, Básquet Ames e Sociedade Deportiva Tui. Iremos quitando alternativamente a cada grupo, evitando que coincidan os dous da delegación de Coruña. O grupo A iría Valdelemos Azul. O grupo B, Celtas S10. O grupo A, Estrugasa Río Ulla. O grupo B, Básquet Ames. No grupo A, Baloncesto Narón. No grupo B, Esclavas Cormoráns. No grupo A, Sociedade Deportiva Tui, que neste caso pasarémolo ao grupo B, xa que o que ten que quedar aquí é Golfiños As Mariñas e evitaremos a coincidencia de grupo. Agora temos solicitude solo do Sociedade Deportiva Tui, que solicita xogar na casa. Como vai o grupo B, comezamos co grupo A e agora sortearemos os números do grupo A. Sería co número 1, Baloncesto Narón. Co número 2, Golfiños As Mariñas. Co número 3, Estrugasa Río Ulla. E co número 4, Valdelemos Azul. Imos agora co grupo B. Neste caso, Sociedade Deportiva Tui solicitaba o número 3 e o 4, asignamos o número 3 e sorteamos os outros. Así, co número 1, Celtas S10, co número 2, Básquet Ames, o número 3 estaría asignado á Sociedade Deportiva Tui e o número 4 sería Esclavas Cormoráns. Lembrar que xogaremos cada unha xornada na casa e a última será en cancha a designar pola Federación.